Santander 5, Oviedo 0, Cultural Leonesa 0, Burgos 1, Guijuelo 0, Noja 1, Avilés 3, Tropezón 0, Marino de Luanco 2, Unión Deportiva de Logroñés 1, Coruxo 0 e Ourense 1, Caudal 0. Pasou a Sociedade Deportiva Logroñés pola Malata e levou un saco, 6 goles. Nada máis e nada menos ante un Racing de Ferrol envalentonado e que resolveu o grande con set en blanco. E consolidando importante esa segunda praza. Non sei se lle vai dar tempo en quedar demasiado o Racing de Santander, pero bueno, importante estar aí tomando distancia respecto ao terceiro e cuarto clasificado. Sí, que ademais despois do fin de semana pasado o Racing necesitaba na súa casa dar contundencia e creo que, bueno, o fixo da mellor maneira posible, non? O Racing ahora mismo non vou a decir que ten asegurado ese playoff, pero polo que nos manifesta semana a semana está claro que vai ser moi difícil sacalo de aí. O Racing tamén está moi forte, creo que non vai a chegar para cazalo, pero a verdade é que a temporada do Racing é sobresaínte. A súa casa, ademais, poderosísimo, leva 34 goles en 15 partidos, con diferenza o equipo máis goleador. Moi sólido na Malata e iso é algo fundamental para conseguir os objetivos. Además, o Racing, por exemplo, hoxe nos primeiros 20 minutos xa levaba o partido encarrilado, 2-0, non dá marxe aos rivais a que poidan hasta sacarlle o balón, salvo o Guijuelo, que sí que foi un partido onde o Guijuelo lle disputou o balón ao Racing. Prácticamente os demais equipos pois van ao son que marca o Racing. E ademais vimos que marcaron 6 xogadores diferentes. Non, porque marcou 2 goles Pablo Rey. 2 goles, efectivamente, 2 goles Pablo Rey. O primeiro foi de Manu Barreiro. 5 xogadores diferentes. O primeiro Manu Barreiro, segundo Dani Rodríguez, este terceiro de Pablo Rey. Aí chegaba ese 3-0. Pablo Rey ao final sempre chega a uns números goleadores, sea a categoría que sea, interesantes para a súa posición. Víctor Vázquez facía o cuarto, antes mesmo do descanso. Pero é importante, sí, en esa faceta, como dicía Luis, que hai moitos xogadores capacitados para marcar neste equipo. E ademais o Racing lle botou unha man aos equipos galegos da zona de abaixo, porque abaixo tamén está a cousa moi xustiña. Bueno, para min creo que temos que intentar meter os dos de Logroño por debaixo dos equipos galegos para que non haya ninguna sorpresa negativa ao final. Marcos Álvarez facía o quinto e logo chegaba ese sexto de Pablo Rey, o único que repetiu neste encontro da Malata ante o conxunto rioxano, este triunfo tan cómodo, tan claro e que dá pois esa sensación de que o Racing está moi forte para esta recta final de Liga e agardemos tamén para o posterior playoff de ascenso. Era importante hacer un partido completo, cada vez son más importantes los goles a favor, los goles en contra de cara a la clasificación general. Y en ese sentido hay que apretar y hay que exigirle al jugador. Domingo a 6 da tarde, partidazo neste derbi Compostela Racing de Ferrol, como sempre aquí na TVG 2. Imos ver o acontecido no partido do Couto, onde o Clube Deportivo Ourense logrou un triunfo pola mínima ante o Caudal, pero ollo, que contra vento e marea os de Luisito seguen aspirando a todo, metidos na Copa Federación, a 2 puntos dos postos de playoff, bueno, e que non se lle pode pedir máis a este equipo. Porque, Óscar, é unha ilusión óptica miña ou mellorou o campo? Que vos parece? Home, creo que hai máis verde, creo que o tempo en Galicia tamén axuda un pouco máis. Dicía eu que este equipo que gañou pola mínima gracias a ese gol de Iker Alegre non se lle pode pedir máis, Tito. Non, a verdade é que, dado as circunstancias coas que pois, todo o plantel do Ourense está a pelexar, creo que a temporada tamén está sendo de altísimo nivel. Bueno, nesa final da Copa Federación e a 2 puntos ahora mismo que a situación persoal de todos os xogadores a estas alturas, bueno, creo que ten todavía moito que decir o Ourense e pelexar ese cuarto posto principalmente, que creo que vai a ser o que está aí no aire, porque os do Racing, o de Santander... Bueno, incluso o terceiro, xa verás na clasificación. Pero eu penso que ao final o Oviedo non vai a dar marxe para que lle roben esa plaza.
e habrá que intentar pelexarla co Guijuelo. O Caudal tivo ocasións que vimos aí co remate ao pau de Rojas, co tiro de matador, pero é que despois chegaba esta expulsión clarísima que impedía probablemente esa reacción que estaba intentando culminar o Caudal, vaya entrada de Armando, que lle gusta esa expulsión, e logo o Ourense pasou a controlar xa máis o partido. Aquí este tanto sería anulado por fora de xogo de Gustavo Souto, só estaba o defensa baixo os paus, así que sí que hai fora de xogo, acerto do colexiado, e aínda así, e xogando con menos, o Caudal tivo esta última oportunidade con outro disparo ao pau, outra vez de Rojas. Non é que tivese demasiada fortuna o Caudal, bueno, mellor para o Clube Deportivo Ourense, un Ourense que está aí. Que estes 3 puntos son 3 puntos de euro. O equipo necesitaba moito, estamos moi entre as lesións que temos, todos os problemas que temos, bueno, pois ese 3 puntos son importantes, non son importantísimos. A verdade é que logo da goleada do Racing e deste triunfo tan importante do Ourense, ver esas facianas tanto de Aira como de Luisito, podría ser máis alegres. Sí, porque... E a tensión, a responsabilidade. Non, son dúas persoas que ademais son moi coherentes e, bueno, saben que unha victoria non gana ao final a guerra, sí, que é o máis importante, e, bueno, seguro que están desexando celebrar cousas, pero hai que esperar ao final. Bueno, e o derbi que? Ese puntiño para o Celta B, para o Compos, non soluciona demasiado, sobre todo o Celta, non? Sí, o peor que se podían facer entre eles, pero evidentemente claro, os medos poden moito. Home, máis perxudicial para o Celta B porque primeiro tiña xa os 3 puntos prácticamente no peto. Creo que o partido ademais foi lixeramente superior ao Compos hoxe, está nunha situación moito máis difícil, non? Os chavales aí teñen que ter a sangre fría de que a situación non poda con eles. Pois repasamos rapidamente ese encontro de Barreiro entre o Celta B e o Compostela. O partido de rivalidade galega entre o filial celeste e o Compostela congregou en Barreiro a moito público, pero os contendentes non estiveron á altura do agardado nun choque destas características, no que houbo máis medo a trabucarse que gañas de acertar. Borja Iglesias deu o primeiro aviso e replicoulle rapidamente Joselu nunha acción que non adoita errar. Picalle a pelota Rubén, pero o porteiro celeste non se come o engano. Foi no minuto 19 nunha contra ben levada por Antón cando Borja Iglesias, o mellor xogador do Celta B neste partido, bate a Adrián de potente lanzamento. O acompañante de Borja na dianteira do equipo de David de Dios, Taylor, puido conseguir o segundo para os locais no minuto 2 do reinicio, pero errou. E contra o final do partido, a sete na conclusión, gran xogada de Diego Rey pola esquerda. E o máximo goleador deste grupo primeiro empataba o choque. El partido estuvo bastante igualado, quizás nosotros un poquito por encima, pero bueno, habrá gente que diga que es justo. Si nosotros metemos el 2-0 el partido se acaba y hubiese sido otra película, ¿no? Perdonamos, el rival empata y al final el fútbol es justo, ¿no? Se trata de meter la pelota en la jaula, la metimos una vez, ellos otra vez y un punto para cada uno y ya pensar el siguiente final. É un resultado que dentro do malo é un resultado positivo para nós, non? Porque mantemos a distancia con rival directo, temos o Golaveras tamén gañado con rival directo, entonces, bueno, dentro do malo, si algún resultado se tiña que dar, que non fose a derrota, e bueno, vámonos contentos con este punto. Necesitaba máis o punto o equipo vigués, pero o empate tampouco alivia moito a posición do Compostela. Pois este partido entre o Coruxo e Ourense e o domingo ás 5:30, así que non pode ser ese mesmo domingo ás 6 o outro que anteriormente víamos ese Compostela Racing Ferrol que finalmente o sábado. Un erro, pero bueno, que o día anterior, o sábado. Compostela, Clube Deportivo Ourense, este Coruxo que vai recibir pois esa vindeira xornada nun partido no que vai ser a vida ou morte despois da derrota que colleitou o equipo de Rafa Sáenz nesta xornada. Sí, porque cada vez quedan menos xornadas, cada vez queda menos, dicir o Coruxo non dá saído de abaixo, as cousas complícanse cada vez máis. É verdade que sí, sobre todo nun partido como este no que, bueno, pois acaba perdendo por 1-0,
coa sensación, sí, quizáis de que puido conseguir algo máis, estamos a ver pues eses disparos, pero non acaba, como di Luís Tito, de reaccionar o equipo. Non, ademais era un rival directo, de aí abaixo. A verdade é que o partido que ten pendente vai a ser o final importantísimo puntuar, vai ser contra un Oviedo, pero está claro que non se pode deixar para as últimas 5 ou 6 jornadas a ir de aí abaixo, porque senón o tes moi duro. Ese foi o único gol do partido no minuto 61, gol de Goñi, un Goñi que sería despois expulsado. No minuto 72, iso provocou que o Coruxo xogara con superioridade neses últimos minutos, tivo esa opción de Antúnez, pero finalmente non puido chegar ese gol do empate para un equipo en situación moi comprometida. Yo creo que hoy hemos, de alguna manera, nuevamente dado a entender por qué somos el equipo que menos goles mete de la categoría, con 23 en 30 partidos. Por lo tanto, yo creo que ese es un dato importante que, de alguna manera, nos está condenando a estar en una situación que, evidentemente, este equipo, por potencial, yo creo que no debería de estar. Tempo para as redes sociais, Charlie. Sí, moitos años pro Ourense, como por exemplo Juan José Fernández, grande mérito do Ourense, a pesar dos problemas económicos estamos na final da Copa e porque non loitando polo ascenso. Bernardo Amoedo no Facebook di pena do Coruxo máis por Rafa Sáez, unha excelente persoa, e unha reflexión, unha vez máis, Manu Rodríguez desde Vigo, supoño, nos di o Celta B debe acabar solicitando á Federación que os partidos lle duren 80 minutos, hai que ver a sangría, así que le vamos comentado que ten este equipo nos últimos 10 minutos, a cantidad de puntos que perdeu. Sí, pues nada, que duren menos os partidos, efectivamente. Sorte. Bueno, imos repasar a clasificación, así vemos como están as cousas para os nosos equipos. Aí temos ese Racing de Ferrol, segundo, con 50 puntos a 5 do liderado do Racing de Santander. E despois, con 46 puntos, están o Oviedo e o Guijuelo. Saben que aí se abre esa esperanza para os equipos que están detrás e que poden chegar a eses postos, entre eles o Clube Deportivo Ourense, sexto con 44 puntos. Lamentablemente temos que baixar moito máis para ver os demais equipos galegos. O Compostela, 13º, con 35 puntos, esa diferenza tranquilizadora respecto ao posto de promoción de descenso, que para o Celta B, con 30, en descenso lamentablemente está o Coruxo con 26, os mesmos puntos que ten o Caudal, e o Noja, que parece que é o único que está desahuciado.